fame deume do seu pau, que compartimos mau en mau, matando a miña fame. Aleluia, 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 aleluia. Mas o mellor que le me deu foi o amor que non morreu e a promesa dun novo día. Ele xurou que ia voltar, ele morreu pra me salvar, e cando eu rezose non diría aleluia, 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 Hoxe, pois, homenaxeamos a unha persona aficionada á xente, unha persona coa que te encontrabas e tienes que ter tempo, que como te quixera explicar algo, podías estar toda a mañá, porque tiene unha cantidad de información que daba pena deixar, sinceramente. Era unha persoa enamorado destas terras, enamorado da súa historia, enamorado da xente, que polo que escoito dela a todo o mundo, a quen traballou con el, a quen fixo vida con el, a quen colaborou en distintas institucións da vila con el, unha persoa, unha boa persoa, moi volcada hacia a xente, moi volcada. E, por tanto, creo que el digno, fala moi ben dunha vila que se recoñeza a xente así. Faise sempre a título póstumo, un tema de, seguramente, de non parecer presuntuoso a homenaxear, non facer pasar con atrago, pero en calquer caso, estou seguro que alá onde este estará sinceramente moi orgulloso de que a vila que non o veu nacer, pero que sigo acolleu por aquel tanto fixo no día a día, pois lle rinda un homenaxe sinxelo que consiste en recoñecelo aquí, neste salón que representa todas as vecinas e vecinos das Pontes, en un día tan importante, sobre todo para quen protagonizou a creación da Brigada Obrera de 35 anos, como é o día de hoxe. Por tanto, eu voulle pasar a palabra a Toñita para agradecer este acto, para explicar o que sinte hoxe, e explicarvos tamén que a partir de hoxe queda instituído o Premio Alexandre Presindín, que se dotará, pois, sempre de algún obxecto elaborado por artesáns ponteses da zona, e co que se premiará nesta Feria de Obrero cada ano a partir de agora. Na próxima edición, na 36 edición, xa se premiará con ese premio. É un sencillo homenaxe, como digo, pero creo que está feito desde o corazón, desde o reconhecemento desa vila que o colleu, e que quede tamén que quede para a historia o que aportou esta persoa asociada das Pontes. Moitas gracias. Moitas gracias a todos. O fillo non quere falar, porque falaría, está moi longe. Este que se dá como bon coxo, dá se mellor facer pan que falar.
Nos vamos. Outro para máis o seu pai, hai máis enrollado. Sí, hasta físicamente. Sí. Bueno, pois vamos a facer o acto. Venga. Leemos o que di a placa. Vale, sí. Leo eu, Sí, mellor. Por lo menos que leo fito. Venga, por leer sabrás. O Concello das Pontes, a don Alejandro Amador Presende Infraga, en reconocimiento a súa labor de percursor da Feira do Obrero Pontesa, as Pontes, 15 de febrero de 2015.